Novalis falaba dun constante camiño cara a casa, o lugar onde atopamos a máxima expresión de tranquilidade, un refuxio que nos cobre dun mundo que non sempre transita o camiño da amabilidade. Mais, referíase este pensador a un lugar en concreto, a un lugar material, ou, pola contra, podemos chamar casa a outros lugares ou mesmo a eventos máis abstractos? Con esta pregunta, somerxémonos de cheo no traballo que o fotógrafo bañense Javier Iglesias Ramos trae ao Museo das Peregrinacións e de Santiago. Javier recolle retratos feitos ao inicio e a chegada do Camiño de Santiago. Desta forma, observamos como eran os rostros das persoas que iniciaron a súa peregrinación en Roncesvalles e como mudaron tras a andaina de case 800 km e máis de 30 días de percorrido que hai ata a capital galega. Aínda que eu son da Baña, botei casi toda a miña vida en Santiago, sempre tuve moito contacto con peregrinos, non? Porque sabemos como esta cidade é algo inherente, non? Á cidade, aos peregrinos que chegan. Sempre, casi sempre, me acaban contando, falando dun cambio interior profundo. E como fotógrafo ocorreuseme facer este traballo a ver si a fotografía podía recoller algo dese cambio. A priori podrías pensar que a pegada que deixa o camiño na xente é de desgaste, pero resulta que é o contrario. Non sei se vos fixades que a xente chega renovada. Por unha parte é unha confirmación do que eu escuitei tantas veces, de que había un cambio interior positivo. Inspirado polo leitmotiv do escritor Giovanni Verga, que postula que unha obra de arte debe parecer ser feita por si mesma, a obra do fotógrafo pretende transmitir a pegada, a marca que deixa o camiño, e convida ao espectador a reflexionar sobre as historias individuais que se entrelazan nesta travesía. Cada imaxe é unha xanela cara a momentos de introspección, devoción, ledicia ou fatiga, capturados con autenticidade e sen pretensións artificiais. Só a cámara, o fotógrafo e a persoa que realiza a travesía, cun fondo neutro que non interfire. O fotógrafo bañense non deixará indiferente a ninguén con este traballo. Non rexeites este convite e ven contemplar como o camiño muda a alma humana,